Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela, no radio da Corazón da Mariña, no 107.7 de FM. Saúdavos Ramón González, está Matías Nicieza, como sempre no control de son, Fátima Ríos, ao cargo das redes sociais, Manuel Gil, que está a gravar este programa, pois para que poidades ver tamén na canle de YouTube do Pescado Rubén. A xornada da primeira división feminina pois deparou sorpresas e o Pescado Rubén vai chegar á última xornada con opcións de gañar o título despois de volver cos 3 puntos da pista do Guadalcacín. Esa vai ser unha das novas que vamos abordar no programa de hoxe. Tamén imos abordar a participación de Nito coa selección española sub-18 nunha concentración en Castellón, donde o combinado español pois disputou dous amigables contra a selección rusa. Imos falar tamén pois con un dos monitores da base laranxa, con Mario Pillado, para saber pois como traballan a canteira e que balance fan desta tempada para a base do Pescado Rubén, que está a piques de rematar. E tamén imos ter espazo para o fútbol. Abordaremos pois a derrota do Porto de Burela Xuvenil, pois que lle complica moito a existencia nesta fase de ascenso á Liga Galega da categoría. Imos empezar polo equipo feminino, pero antes, como sempre, imos saudar os nosos convidados de hoxe. A Mario Pillado, boas tardes. Hola, boas tardes. Néstor Vallenito, boas tardes. Boas tardes. Como dicía, imos empezar por ese partido das rapazas que siguen con vida na loita polo título, ese Guadalcacín 3, Pescado Rubén 6. Os goles foron de Sara e de Jenny en 2 ocasións, de Julia Forsiuk e tamén de Cami. Pois cando todo parecía perdido, e incluso pois xa se falaba as propias xogadoras pois de que quizá era o momento de preparar a Copa, pois aconteceu pois o que ninguén esperaba, non? O Atlético Navalcarnero empatou na casa contra o Móstoles 1-1 e a Universidade de Alicante reparteu puntos co Poio Pescamar 3-3. Así as cousas, pois a victoria do cadro laranxa en Cádiz cobra moito valor, e as discípulas de Julio Delgado máis de Lucas pois van chegar con opcións de levantar o título de Liga a última xornada, que será o vindeiro fin de semana. O Atlético é o líder, vai visitar ao Soto del Real, ten o Atlético 70 puntos, e o Alicante é segundo, cos mesmos puntos que ten o Atlético, que tamén ten o Gimber Roldán, ese trío de cabeza con 70 tantos. Murcianas e alicantinas, Gimber Roldán e a Universidade de Alicante, van xogar en Roldán nese desenlace da competición, nesa última rolda. E o Pescado Rubén pois agarda a un só punto dese trío de cabeza, e para poder aspirar a victoria, para poder aspirar ao título de Liga, vai ter que gañar en Vista Alegre ao potente Alcorcón, un dos mellores equipos sempre da categoría, un dos máis talentosos. E falábamos destas circunstancias, deste partido contra o Guadalcacín, desa vindeira xornada que pois promete ser apaixonante, co adestrador do Pescado Rubén feminino, con Julio Delgado, e isto nos contaba Julio. Julio Delgado, boas tardes, benvido a Xogo Bonito. Hola, moi buenas tardes. Bueno, fin de semana de sorpresas na primeira división feminina. Esperaba este tropezo do Atlético de Madrid e este tropezo tamén do Universidade de Alicante. Bueno, la verdad es que sí, se puede considerar como sorpresa, pero bueno, hemos visto que a lo largo de la liga se han dado resultados que en principio no tenían por qué darse, y esto lo hace bonito. La verdad es que nadie va a esperar que a falta de 2 jornadas cualquiera de los grandes pudiera fallar y dejarse escapar esa distancia que tenía para conseguir la liga, pero bueno, se queda mucho más bonita todavía. Chama quizá a atención sobre todo o do Futsi, non? O Universidade de Alicante tiña un partido moi complicado contra o Poio, pero o Futsi a priori tiña pois máis asequible, non? Sí, la verdad es que bueno, Poio tenía que sacar algo en Alicante si quería depender de ella en la última jornada para meterse en la Copa, y bueno, pues es un rival durillo. En cuanto a Futsi, pues bueno, Móstoles tiene sus cosas, pero bueno, se está jugando una liga, y la verdad que cancha de Futsi pues es una cancha difícil, pero bueno, como bien te digo, se ha demostrado a lo largo de la liga, incluso hasta la penúltima jornada, y ojalá se den más sorpresas también en la última,
de que la liga ha sido muy competida y bueno, de ahí que 4 equipos estén en un punto por ganar este título. Bueno, Julio, situación que non é a máis propicia, desde logo, pero tampouco non é tan desesperada para o equipo, non? Se o Futsi non gaña, pois hai empate entre Roldán e Alicante, que é unha situación, bueno, pois que non é moi probable, pero que se pode dar, pois tedes opcións de facer os deberes na casa, claro. Sí, está claro que lo primero es sacar nuestro partido adelante contra un rival difícil, quinto puesto, está justamente por debajo de nosotros, el Alcorcón va a ser un rival duro, pero bueno, hemos mantenido la fe, la ilusión y la esperanza hasta la última jornada y ahí estamos a un punto de 3 equipos, 2 se enfrentan entre ellos, se puede dar cualquier resultado y bueno, ¿quién te dice a ti que Fusi va a dejarse algo en Soto? Pues sí, pues siendo realistas es difícil, pero bueno, eso lo pensábamos también hace 48 horas que no iba a dejarse nada contra Móstoles en casa y mira, es así, pero como tú bien dices, primero hacer nuestro trabajo y luego, pues bueno, mirar a Madrid y a Murcia a ver si ocurre algo extraño. O equipo demostrou capacidade de supervivencia, non? Hai un par de semanas contra o Ourense tiño aí prácticamente moi complicado con un 0-2, foi capaz de levantar ese partido, sacar eses 3 puntos e mira, ahora ten posibilidades hasta o último día. Sí, tal vez se nos escapó un poquito la liga, pero es que no se puede generalizar. En la primera vuelta, yo creo que la segunda vuelta ha sido bastante completa y bueno, como bien dices, el equipo ha sabido sufrir, ha sabido remontar muchos partidos y bueno, después de un año en construcción en la cual pues ha habido muchas incorporaciones durante toda la temporada, pues bueno, estamos ahí a un puntito que quién no lo iba a decir, que haciendo nuestros deberes el sábado y ganando los 3 puntos contra el Alcorcón seguro que subimos a algún puesto, 1, 2 o 3, nunca se sabe. Hay que esperar, como tú dices, y hacer el trabajo y bueno, dar un finiquito a la temporada delante de nuestra afición con un gran partido y sacando puntos, por supuesto. Bueno, respecto dese partido de Cádiz contra o Guadalcacín 3-6, que valoración faz? Bueno, era un partido ya final de temporada, ellas querían despedirse ante su público brindándoles una victoria y sobre todo, pues bueno, consiguiendo, como habían conseguido la semana anterior, pues bueno, quedarse en primera división un año más, habían cumplido su objetivo y sabíamos que no iba a ser un partido fácil. Tratamos de motivar a las jugadoras para que siguen luchando por ese título de liga que aunque estuviera difícil, pues lo teníamos todavía matemáticamente al alcance y bueno, fue un partido no tan como hubiéramos querido nosotros tan plácido, porque la verdad es que pusieron mucho por su parte, pero bueno, al final yo creo que logramos un buen partido, fuimos durante todo el partido dominadoras y aunque hasta el final no fuimos capaces de ensanchar la brecha en el marcador, pues yo creo que el partido lo tuvimos controlado. Bueno, ahora, como dicías antes, ven o Alcorcón, rival moi complicado, que sempre parece estar chamado a ser un candidato a gañar a Liga, pero fátalle por subir ese peldaño, quizá, non? E ademais, nas festas patronais de Burela, que é outro aliciente máis, non? Sí, es un equipo que tal vez le falta ese puntito de continuidad, de regularidad a lo largo de toda la temporada, pues bueno, es considerado yo creo una de las mejores plantillas de la Liga. Y bueno, ya lo demostró en la primera vuelta cuando fuimos allí y la verdad es que encajamos un duro correctivo. Vamos a intentar, como tú bien dices, hacer un buen partido, sacar los 3 puntos, quitarnos la espinita de los 6 goles que nos marcaron en la primera vuelta y sobre todo, pues bueno, mantener vivas esas esperanzas y como primero y último objetivo, sobre todo dar las gracias a la afición con un buen partido por todo el apoyo que hemos recibido durante esa temporada. Y de cara a la Copa, pues bueno, acabar bien la Liga con un buen partido, con una buena sensación, pues nos hace viajar a Cádiz con más ilusión, desde luego. Julio, pois moitas gracias por atendernos, a ver se siguen as sorpresas esta fin de semana. De acuerdo, muchas gracias, un saludo. Pois, despois de falar con Julio Delgado desa actualidade do equipo feminino, imos repasar brevemente a actualidade do equipo masculino, que houve novidades ao largo da pasada semana. Pois o pescador Rubén Burela 2018-2019 pois xa vai collendo forma, pois cunha renovación e tamén cunha fichaxe. Jorge Matamoros vai seguir 2 tempadas máis ata xuño de 2021 na disciplina do pescador Rubén.
pois o pivote pois vai estar chamado un ano máis despois de superar moitas lesións na súa carreira, mesmo un cancro esta pasada tempada que o apartou varios meses da pista, pois vai volver a ser decisivo, a chegar ao seu talento ofensivo que, bueno, pois non ten prácticamente parangón na segunda división ao Pescado Rubén. Se Matamoros pois vai aportar esa capacidade ofensiva, esa capacidade anotadora, pois para apuntalar a defensa chega unha incorporación, a de Lucho, un peche lucense procedente do Levante. O xogador pois disputou 27 partidos en primeira co equipo levantino este pasado curso, 22 deles como titular. Bueno, un xogador que ten un futbolista con amplia experiencia na máxima categoría, forxada pois en equipos como o Rivera Navarra ou o Santiago Futsal. Estes dous xogadores pois vanse sumar a Renato López, o canteirán, pois que ten contrato en vigor aínda por 3 tempadas, así que pois o Pescado Rubén do futuro pois xa conta con 3 efectivos de cara ao curso que ven. E imos falar agora cos nosos convidados pois da actualidade da base, desa convocatoria, esa participación coa selección española sub-18 de Nito, que se concentrou pois a semana pasada con ese combinado vermello en Castellón. Como dicíamos, 2 partidos disputou o combinado español ante Rusia, que se saldaron pois cunha victoria e cunha derrota. Imos falar con el desa experiencia e imos falar tamén con Mario Pillado, un dos monitores da base do Burela, pois da tempada do equipo, da tempada da canteira, que deixou pois moitas alegrías e unha delas, unha das máis bonitas, das máis satisfactorias, pois esta internacionalidade de Nito. Bueno, Nito, ímos facer casi unha sección aquí en Radio Burela, porque últimamente cada convocatoria traémoste. Bueno, que tal foi esa experiencia coa selección española? Bueno, foi unha experiencia máis este ano. Bueno, aprendín bastante nesta convocatoria, que non podíamos ganar os 2 partidos, pero bueno, con un bon sabor de boca, a ver se volvemos. Era moi diferente a lista da sub-18 da sub-19, perdón, a lista da sub-18 coa que xogache esta vez, a da sub-19 coa que xogache en febreiro? Non, a verdade deberon de cambiar dous ou 3 xogadores, me parece, cambiaron. O porteiro, o Adrián, o famoso da Copa, e despois non veu Bernat do Barça e Nacho do Pozo, viron outros de outros equipos, pero tamén o fixeron igual de ben que eles. Bueno, era o mesmo adestrador na sub-18 e na sub-19, sí. Bueno, en que che fixo fincapé o míster a nivel individual? Algunha cousiña che dixo ou un poquinho que esperaba de ti? Bueno, sobre todo que xogáramos como fixéramos no noso club, que sobre todo tuéramos personalidade, non ter medo a hora de facer as cousas por ser a selección, que xogáramos igual e disfrutar tamén con naturalidade, non? Sí. Falabas de Adrián, ese porteiro do Zaragoza, como decías, a gran revelación da Copa de España, con un partido impresionante contra o Barça. Bueno, que tal eses adestramentos, eses partidos con él? Bueno, a verdade a mí sorprendeu-me bastante tamén, porque pensei que así que non era para tanto a hora de en persona, sabes? Pero despois ali nos partidos, nos entrenos, notouse moito que ten moita experiencia tamén de xogar co senior, co equipo de ali. Bueno, fixo 2 partidos espectaculares. Bueno, 2 partidos moi diferentes, non? Polo menos eso dice o resultado. Sí, a verdade, o segundo partido foi un partido moi raro, pero sí, foron raros, sí. Contame un poquinho dos 2 partidos, como foi ese primeiro que gañastes? Bueno, no primeiro pasamos por encima, pues xogamos moito mellor que a eles, bueno, 5-1, nada, non sei. Como foi a túa participación? Tuveches minutos? Sí. En posición xogache? Conta un pouco. Xoguei cierre, entrei na segunda rotación, sempre entraba na segunda rotación, e bueno, contei con bastantes minutos. Igual, todos os xogadores xogaron os mesmos minutos, máis ou menos. Mais ou menos.
Bueno, nese segundo partido ou ben Rusia cambia a cara ou ben España cambia a cara, pero o resultado é totalmente contrario. Que pasou? A verdade é que non salimos con as mesmas ganas que o primer partido, e penso que confiámonos tamén de cara ao segundo partido. Pensábamos que iba a ser máis fácil, parecido, sí, ¿no? máis fácil, que eles tamén iban tamén ser peores, non ter máis respeto, pero eles saíron con máis ganas que a nós, notouse na pista. E además eles tamén tiñan fortuna de cara á portería, porque cada vez que tiraban, gol. Non foi culpa dos porteros, claro, pero tiveron fortuna tamén. E nós de cara á portería non tivemos moita suerte tampouco. Bueno, como é un poquinho a selección española sub-18, cales serían un poquinho as cualidades que lleves ao equipo? Bueno, sobre todo xogamos moito con 3-1, con pasa pivot tamén moito, xogamos moito con pivot, e bueno, despois ter personalidade, xogar con arriesgando, sabes? Nada, pois facer o que dice o entrenador, nada, sacar o partido adiante. Bueno, temporada bonita, desde logo, imagino, por as dúas chamadas da selección española, tamén por a reválida do título do equipo de división de honra, non? Sí, a verdade, este ano non me podo queixar de nada, verdad. Espero que sigamos así, para o ano que ven espero que sexa mellor. Bueno, lástima quizás único lunar, que nin lunar é, non? Porque ao final creo que vos enfrentabades a un dos grandes rivais da categoría, non? O coco da categoría xunto ao Barça, esa derrota contra o Pozo, non? Sí, nós sabíamos que iba a ser un partido difícil de ganar. Bueno, nós fomos ali, dalo todo, fixamos o que puidemos, pero o Pozo é un equipo moi superior, era moi superior a nós. Bueno, a ver si pode ganar o título do Campeonato de España. Coincidiches con algún xogador del Pozo na selección? Sí. Comentastes algo así do partido? Na primeira convocatoria iban dous do Pozo, despois na segunda, nesta en Castellón, iba un solo. Bueno, comentamos así un pouco por encima, pero nada raro. Bueno, esta pasada fin de semana na Copa Galicia 4-1 contra o Leis, non? Como foi ese partido? Bueno, foi un partido que eles correron máis que a nós, puxaron máis ganas, e nós non tiñamos a mesma ambición que tiñan eles de ganar. Bueno, reflejouse no resultado. Que xa se fixo un poquinho larga quizá a tempada, non? Con tantos compromisos. Sí, xa está se facendo un pouco pesada xa, pero bueno, puxaron máis ganas e sacaron o partido diante eles. Bueno, Mario, tempada casi perfecta do equipo, non? Como xa che dixen a vez que volven aquí, nós non só miramos os resultados, entón, como dicías ti, unha convocatoria da selección española ou cando as seleccións galegas contan con unha gran cantidad de xogadores laranxas en toda a categoría, ao mellor lle damos máis importancia co que poden ser os resultados, porque ao final cando hai que sacar resultados na categoría senior cando teñen que salir ali e aportar ao equipo, non, pero bueno, sempre está ben cando compites, pois polo menos estar nas posicións altas ou competir ben entre os partidos, e que tamén lle damos importancia, non? É certo o que dicía Nito de que a temporada faise longa, porque hai que recordar que estes rapaces comezan en agosto, unha semana ou dúas despois dos equipos senior. O equipo senior masculino xa rematou a competición, o equipo femenino remata para a semana ben, case como eles. Hai veces que cando as competicións se fan máis curtas nas categorías senior, ao mellor xuveniles botan máis tempo competindo que os senior, non? Cando ao mellor, evidentemente non son profesionais, só ese facer largo. Ben, tamén, por exemplo, este fin de semana xogamos contra un gran equipo tamén, que é o Les Pontevedra, que sempre, sobre todo na súa casa, pon as cousas moi difíciles a todos os rivais. Eles organizaban a fase final da Copa Galicia na casa, bueno, saíron moi motivados. Nós non conseguimos imprimir esa motivación para o partido, o marcador puxos nos costa arriba, non conseguimos estar moi lúcidos no xogo de ataque, e, bueno, cando o rival tamén a forte non estás no teu 100%, a veces que hai días malos, pois pasan estas cousas. Non temos nada que reprochar ao grupo, que, bueno, fixo un esforzo durante toda a temporada. Falabas de que, bueno, os resultados son secundarios, sempre é prioritaria a formación, pero ainda así son un reflexo, non, do que se fai ben,
este ano por repasar cadete A subcampeón galego, división xuvenil de división de honra entre os 8 mellores de España, e bueno, un internacional que temos aquí, non? Sí, que ainda nos queda a Copa Galicia Cadete, que este fin de semana os cadetes ganaron un 7-1 na eliminatoria de cuartos de final previa á fase final que se disputou o día 10 en Lugo. Ainda podremos sumar un título máis cos cadetes que, bueno, nesa final que tuveron do Campeonato Galego en Mondariz, pois ante un equipo que creo que é importante recordar este dato, un equipo que fai 2 anos na categoría infantil máis ou menos os mesmos nenos ganaban os 17-1 no mesmo pabellón na última xornada de liga. En este campeonato galego pois a diferencia foi de 3-0 e bueno, tuvemos opcións casi durante todo o partido de pelexar o título, pois unhas veces entra, outras veces non entra, pero bueno, eso fala da progresión destes rapaces que bueno, xa van un pouco pois desenvolvéndose mellor na categoría e disputaron o título, non puido ser. Ahora temos o obxectivo de competir como sempre na Copa Galicia e bueno, a ver se podemos levar. Además contra un equipo da cidade ou da cidade máis grande de Galicia, dunha das dúas, sí, Vigo, non? Moitos nenos sabemos con moitos nenos de fútbol que xogan ao fútbol, algúns no Celta de Vigo con moita calidade técnica, moita capacidade física que che exixe moito e bueno, sempre é difícil competir con ese tipo de equipos. Bueno, supoño que todos estes logros, tamén a melloría dos rapaces é un pouco o premio esforzo non só de todo o ano, sino de varios anos, non? En que dirección está a remar pois a canteira do Burela? Cales son as prioridades? A prioridade fundamental é formar no aspecto persoal, primeiramente no persoal como persoas a todos os nenos que forman parte da escola, que poidan a ferramenta para esa formación queremos que poidan mellorar no deporte, porque así tamén melloran como persoas. O que dicías tú de que vayan progresando, desenvolvéndose, eso falles mellorar non só como deportistas, senón como persoas, adquirir un compromiso, unha disciplina, un respeto entre compañeiros e iguais. Bueno, pois un pouco é iso, queremos que estamos, bueno, conseguindo, con erros, porque que vos saiba, naide está libre dos erros en calquer ámbito da vida, e bueno, vemos que ahora este ano tanto Nito como o Pitero, o Luismi, incluso a Dilson, Bruno, tuvo as súas oportunidades co primeiro equipo, sobre todo en competicións de Copa do Rei, Copa Xunta. Estivo Cora, que é un xogador que viña da categoría juvenil. Estiveron, como ten un posto fixo no equipo, Renato e Elder, e queremos que, bueno, canto máis poidamos seguir surtindo o equipo masculino, incluso tamén o equipo femenino dentro do equipo filial femenino, e o noso obxectivo é para o que traballamos, aparte da formación persoal, pois tamén servir xa en categorías máis altas como a cadete ou a juvenil, para que a canteira do Burela vai surtindo os equipos senior. Un deses xogadores chamados a surtir ao primeiro equipo que temos aquí ao lado, como o ves, Anito? Que nos dis del, das súas cualidades? Sempre é unha experiencia difícil, é bonita, porque é bonita estar na disciplina do primeiro equipo, do equipo masculino, pero tamén é difícil ao mesmo tempo, porque as oportunidades non son as mesmas que no equipo juvenil, porque aí xa son profesionais. Moitas veces digo que os que están ali están nun traballo, como calquera de nós que nos levantamos pola mañá vamos traballar, pois eles levántanse pola mañá, van a entrenar, van a adestrar, que eles están nun traballo, entón non é o mellor aquilo de vou con un equipo profesional vai ser unha maravilla, senón que hai momentos duros tamén. As oportunidades non son as mesmas, porque é evidente, cando sabes dunha cantidad tens que ganar as oportunidades, ao mellor tens que ganalo máis que algún que xa é profesional, porque a vida é así, non? Entón é difícil asumir iso. Hai que ter unha verdade especial para asumir iso tendo 16 ou 17 ou 18 anos, porque todos estuvamos esa idade e non sempre se toman as decisiones correctas, pero bueno, con paciencia, con traballo, con compromiso, queremos que para a temporada que ven hai outra nova oportunidade para el, tamén para o Pitero e para outros rapaces que poden xurdir do equipo juvenil da Liga Nacional, do equipo juvenil da Liga Galega, que esta semana tamén tivemos partido e xa temos asegurada a presenza na Copa, tamén na Copa desa categoría. E bueno, queremos que siga tanto Nito, que se fixo un gran ano aportando moito dentro da súa parcela, tanto no equipo masculino como no equipo juvenil, pois que siga tendo máis oportunidades
Este ano foron uns 3 ou 4 minutos na final da Copa Xunta, e igual dentro dunhos anos son máis tempo en finais, en partidos decisivos con o primeiro equipo. En todo caso, eses 3-4 minutos, esas convocatorias, eso de ir a Sevilla, non? A xogar unha fase de ascenso contra o Betis, un aprendizaxe tremendo, non? Sí, son experiencias que despois si chegas ao primer equipo o sea, podes xogar con elas, as experiencias que tes. Además quedanos un aniño ainda de juvenil, non? Sí, quédame un ano ainda. Bueno, que así que temos todavía moito marxe de mellora, moito tempo para mellorar. Bueno, Nito, Mario, pois moitas gracias por estar aquí. Noraboa polos éxitos da canteira, polo traballo tamén, que a veces non se dan os éxitos, pero o traballo é igual de válido, non? Gracias aos dous por estar aquí. Gracias a vos. Pois imos repasar os resultados do fútbol sal de base, do Pescado Rubén, e despois falaremos de fútbol dese partido do Porto de Burela. O filial masculino, onde sempre xove, xa rematou a competición, a tempada na segunda B, coa salvación no peto. Os de Pardeiro seguirán na división de bronce do fútbol sala español. No tocante ao filial feminino, pois perdeu en Monterroso 5-0 nas semifinais da Copa. En xuvenís, como comentábamos con Mario máis con Nito, 4-1 derrota contra o Leis. O xuvenil B, tamén o comentaba Mario, goleou ao Poio 1-8. O cadete A desfíxose do Hércules 7-1. Tamén comentaba Mario Pillado pois que accede á fase final da Copa. O infantil A caeu na pista do 5 Coruña. O Alevín A volveu de Noia coa vitoria 2-4. E os máis peques, os biberóns, perderon 1-3 co Lourenzá. Foron os resultados da pasada fin de semana. Imos cambiar agora de deporte, imos falar de fútbol, desa fase de ascenso á Liga Galega Xuvenil, pois que queda moi difícil xa por desgraza para o Porto de Burela Xuvenil, que perdeu 7-0 nas Pontes. Bueno, pois perden os de Oque pois casi todas as opcións que teñen de ascender a Liga Autonómica, a Liga Galega. Unha mágoa despois dun campeonato brillante no que eliminaron pois a un dos favoritos seguramente para ascender, o Xuventude de Oroso. Pois tamén superaron ao Corme, en ambos casos a eliminatoria de partido único, pero neste partido de ida da última eliminatoria que se disputa xa a doble partido, a doble quenda, pois o equipo burlés pois trae un resultado nefasto para a volta na Marosa, que será a vindeira fin de semana. Falábamos con Oque deste partido tan extraño, desgraciado para o Burela, para o Porto de Burela, e isto nos contaba o adestrador do Porto de Burela Xuvenil. Oque, boas tardes, benvido a Xogo Bonito. Hola, boas tardes. Bueno, que pasou nas Pontes? Bueno, xuntouse un pouquiño todo, un día malo, podemos decir. Que foi un pouquiño a clave da derrota, desa derrota tan que pon as cousas tan difíciles, non, para o Porto de Burela Xuvenil? Sí, bueno, a verdade que queda bastante complicado. Nada, bueno, un pouco non soupemos conter as cousas que sabíamos que facían ben eles, e logo, bueno, deixamos un pouco os brazos na segunda parte. Bueno, os goles pesaron moito e non se soupo aguantar no partido. Sobre todo chama a atención un poquinho eses momentos claves dos goles, non? Falamos de goles psicolóxicos no argot do fútbol, neste caso foron, non? No minuto 3 creo que é 1-0. Sí. E xusto despois do descanso, non? O 2-0. Totalmente claves. Prácticamente aínda non nos asentáramos no partido, faláramos que era moi largo, que os 15 primeiros minutos intentar na máis que asentarnos e tal, bueno, prácticamente na primeira xogada de ataque deles xa nos marcan, a máis no que faláramos, unha diagonal a banda, espalda de lateral, centro, remata o delantero 3 veces en área pequena, despiste grande, que xa nos puxo as cousas costa arriba desde o principio, pero bueno,
creo que fixemos unha primeira parte moi aceptable, prácticamente ao mesmo nivel que eles. Tuvemos algunha ocasión de gol, eles tamén tuveron unha ou dúas. Logo no inicio da segunda parte, bueno, xa no primeiro gol creo que hai unha mano clara do delantero, non dos rechaces. Logo no inicio da segunda parte marcamos antes que o 2-0, anúlanolo tamén por un fora de xogo que marcou o línea. Tardou máis de 30 segundos en darse conta ao árbitro, de feito deixou acabar toda a xogada, e desde que xa estábamos celebrando no gol, anula. Logo marcannos na seguinte xogada, outro gol psicológicamente tamén importante, e bueno, estábamos no partido coas nosas cousas, boas e malas, pero no partido co 3-0 xa levamos outro golpiño, pero eu creo que seguimos no partido. De feito, tivemos algunha aí nese tramo para estar 3-1. Bueno, foi un pouco quizás o intentar botar o equipo un pouco hacia arriba e facer algún cambio e tal, o que nos fixo despois encaixar os 4 últimos goles, que prácticamente foron no último cuarto de hora, pero que, bueno, tampouco eu creo que non merecimos, bueno, a ver, ese tramo si estuvemos totalmente fora do partido, pero creo que, bueno, no que foi o partido en general non merecimos, polo menos ese castigo non o merecimos. Unha pena, non? Porque o equipo estaba competindo ben, pasou 2 eliminatorias moi complicadas a partido único, unha delas contra un dos que podían ser os favoritos, Xuventude Oroso, que sempre é un equipo que está aí en ligas galegas, e un mal día condénate, non? Sí, sobre todo, a verdade é que o resultado é moi difícil de digerir, digamos. Bueno, que é un mal día que se é nunha liga, pois son 3 puntos, pero non che supón nada máis. Neste caso, pois é un golpe casi definitivo. Entonces, bueno, a verdade é que sí que, bueno, non estuvemos, creo, acertados naide, ni tuvemos o mellor día, aunque eu creo que por fases non estuvemos mal, pero, bueno, quizás a falta de seguridade defensiva pois nos pesou demasiado aquí. Bueno, o baixar os brazos tamén, bueno, eles puderon contar para estas eliminatorias con xente que viña de División do Honor, de Lugo, Racing de Ferrol, e, bueno, creo que tamén se notou, e, bueno, son un bon equipo, tenen naquel campo, o campo está perfecto, eles tenen un ritmo de xogo moi alto, e, bueno, costounos competir. Bueno, toca agora acabar ben na casa, unha temporada que foi boa, malia este resultado, pois o equipo meteuse aí, estivo na última rolda, e bueno, en plenas festas, non? Que é pena que queda un poquinho deslucido por ese mal resultado da ida, pero toca acabar ben, non? E darlle pois unha alegría na medida do posible á afición. Sí, temos que, a ver, levantar a cabeza, pensar noutro partido, sabemos onde nos fan daño, intentar minimizar eso e bueno, tratar de intentar acabar o mellor posible. Bueno, un pouco darnos conta tamén, a xente estaba bastante decaída e tal, pero, bueno, darnos conta de que foi unha boa temporada. Suben 4, estamos entre os 6 últimos do que sería un provincial a nivel Lugo-Coruña. Bueno, creo que non está mal. Competimos con un equipo que ten unhas instalacións chegas ali de segunda B, uns campos perfectos, unha disponibilidade de coller xente con cidades cerca como Ferrol, como poda ser incluso Lugo, alrededores de Coruña. Entonces, bueno, ao final a veces é difícil competir.
Bueno, que pues moitas gracias por atendernos, a levantar cabeza e bueno, o dito a acabar ben unha temporada que sin duda foi boa para o Porto de Burela Xuvenil. Vale, moitas gracias a vos por estar aí seguíndonos todo o ano e, bueno, a ver se podemos acabar siquiera cunha alegría. Gracias, ok. Venga, un saludo, chao. Pois tamén no tocante ao fútbol disputáronse partidos da Copa Deputación e o equipo senior da SD Burela remontou para gañar en Folgueiro 1-3 vaise meter nos cuartos de final da competición donde vai haber partido de proximidade derbi entre municipios limítrofes contra o Cervo. O Cadete perdeu en Sarria 3-2 e queda fora das semifinais. Bueno, xa en competición provincial pois o Prebenxamín perdeu 5-4 falamos do Porto de Burela B en Ribadeo. Foron os resultados desta pasada fin de semana e con isto pois completamos o programa de hoxe despois de falar de fútbol, sala máis de fútbol. Damos vos as gracias por estar aí como sempre e emprazamos vos pois o xoves á mesma hora ás 8 da tarde estaremos aquí outra vez na radio do Corazón da Mariña en Radio Burela no 107.7 esperamos vos con máis xogo bonito ata daquela. Radio Burela 107.7 FM